Ben, eu devo comezar por agradecer a, a Cátedra do Camiño das, das Peregrinacións a, a confianza que supón receber un premio destas características. E, Máxime, cando a outra persoa finalista é unha persoa de tanto aprezo intelectual e personal como eu lle teño, eh, Xerardo Pereiro, unha persoa moi coñecida nos medios académicos e moi relevante no seu traballo sobre antropoloxía e sobre, sobre turismo, con un libro coordenado por él no ámbito da, da Universidade de Trasos Montes e Alto Douro, da, de Portugal. Por tanto, é, eh, eh, a satisfacción é moi grande. e, eh, é tamén unha satisfacción colectiva, porque, ainda que esta é a parte de investigación que eu fago dentro dun proxecto máis alargado, aquí hai unha equipa de investigación detrás, vinculada ao Grupo Galabra e á Rede Galabra na Universidade de Santiago de Compostela e con outras universidades, que é a que nos permite un ambiente de traballo que dé estes frutos. Por tanto, é un agradecimento e é un premio que tamén recebemos pluralmente, ainda que eu sexe a persoa que o recebe, porque, entre outras cousas, temos algún financiamento máis a través de, de, da dotación económica para reforzar a nosa investigación neste ámbito. Non? O objetivo do libro, eh, que nunca se sabe se un pode conseguir, eh, eu penso que a persoa que mellor definiu é unha persoa que traballa no, no lugar onde a familia facemos as compras, de, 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 de unha tenda de alimentación, o amigo José, que eh, deu nos parabéns, eu eh, retribuíndio, obviamente, e dixo, non, non, eh, agradecidos a ti por cuidarnos. É no? eh, o mellor eloxío, inalcanzável, obviamente, para nós, mas o mellor eloxío que un traballo estas características pode ter, porque está significando que as persoas poden receber esta investigación como unha proposta de cuidados. Por que de cuidados? O que nos analizamos é eh, Como funciona a nosa comunidade local, neste caso Santiago de Compostela, a cidade e o Concello, en relación aos visitantes, ao mundo dos, dos comerciantes, a toda unha serie de relacións que se establecen e as consecuencias que iso, que iso ten. A partir de que? pois pues, fundamentalmente a partir da primeira análise de tres grandes narrativas que foron desenvolvidas nos anos 80 con moita forza e que están na base sen dúbida das ideas que hoxe circulan sobre Santiago e tamén das ideas que foron transmitidas a partir dos anos 90, fundamentalmente co século 93 e todo o que viría despois é o, mm, o discurso da Igrexa Católica, fundamentalmente a través das visitas papais de Juan Paulo II, é o discurso que se desprende das institucións internacionais, fundamentalmente a UNESCO, a súa des designacións de patrimonio da humanidade para Santiago, para Cidade de Bella, para para os camiños, e tamén o discurso da propia Unión Europea cando declarou no ano 87 como primeiro itinerario cultural europeo o Camino de Santiago, e é tamén o discurso dunha obra literaria de Paulo Coelho, que acabaría por ter moitas distincións aquí na propia cidade e, no, e do goberno galego, a través dunha obra, o Diario dun Mago, que eh, progresivamente foi sendo tan relevante, da cual se venderon millóns e millóns de copias, e ademais que influenciou moito ou está presente en moitos outros produtos culturais que tamén son obxecto da nosa análise, que se desenvolveron, sobre todo nos anos 90, 2000 e até hoxe, sobre unha determinada idea de Santiago esa determinada idea de Santiago Calé de unha forma un tanto uh, esquemática falamos da camiñización de Santiago. Eh, quen coñeceu o Santiago ate os anos 90 ben sabe que era unha cidade que continua sendo eh, patrimonial, cultural, a capital civil da Galiza, unha cidade universitaria, unha cidade religiosa, todas esas componentes que estaba nunha especie de equilibrio máis ou menos eh, eh, patente na propia cohesión social da, e nos diferentes modos de vivir en Santiago, quebrouse en función do camiño. E dun camiño eh, que comezou a interpretar Santiago como unha meta, unha meta que se tía, debería chegar, en que a indiferenza ou, en todo caso, a non atención á comunidade local nin aos seus elementos era un dos, e é, un dos elementos probablemente máis presudiciais nese, nese sentido para o que é a comunidade local e o seu benestar. En definitivo, quebrouse un equilibrio en beneficio dunha determinada idea. Cando as ideas eh, se reducen, cando a pluralidade fica reducida a unha especie de monopolio dunha determinada idea, pois a comunidade se empobrece eh, dunha maneira que a nos nos parece notable. As consecuencias son ás veces positivas, en algúns casos, mas tamén hai cousas menos boas como consecuencia disso. Non? Por exemplo, son fenómenos que poden estar contribuindo, entre outros moitos, para esa perda de diversidade que non é unha extracción, que é unha concretización pois, no, no, nas tendas de proximidade, no consumo de produtos locais ou, ou comarcais mesmo tamén nos espazos públicos, no seu propio uso, eh, nos socios da xente, no tipo de, de empregos e na calidade tamén dos empregos. Como estamos vendo, por exemplo, con esta pandemia tan terrible, a esta situación de angustia ou de, ou de un tipo de desespero pola esta dependencia mellor excesiva dunha determinada idea de, de Santiago de Compostela e dunha determinada forma de focar a propia comunidade local. Isto é o que nos permitiu a nos debuxar unha comunidade que aparece con algúns problemas que vale a pena pensar sobre eles eh, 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 reflectir cómo puede ser hoy eh, inmediato futuro y este puede ser arias un buen momento para hacerlo. A comunidade local está en parte opacada por este tipo de procesos e a mesma comunidade busca incluso outros elementos de identificación e moi sobresaliente para nós como emerxe dunha maneira notoria o mundo dos espazos verdes e dos parques como un elemento de uso e de identificación dos antigueses moi por cima, por exemplo, da, da propia Catedral de Santiago. Non? Son índices que nos están alertando en parte que hai eh, elementos que vale a pena pensar, corrixir e que depois teñen claro efectos prácticos, carestía de vivenda, como antes dicía, eh carencia ás veces de de consumo de produtos locais, mesmo tamén para as persoas eh visitantes, ¿no? Esa perda de equilibrio a que me refería, que podemos mesmo denominar unha especie de camiñización de Santiago de Compostela, eh, está moi na mente, por lo menos nas nosas investigacións, das persoas visitantes a Santiago que pensan que Santiago, en moitos casos, pois, é unha catedral ou a meta dun camiño e pouco máis. Iso tamén ten repercusións menos boas para a propia cidade, para os usos da cidade e para a propia comunidade local, para os seus modos de produción, os seus modos de vida, as suas formas de funcionar, consecuencias menos boas que, ás veces, poden detectarse na contribución que eses fenómenos teñen para a perda de diversidade de comercio local, a carestía da vivenda, un certo despoboamento de determinadas áreas, por exemplo, a parte antiga. Tamén na falta de proxección de produtos locais ou comarcais, ou, visto tamén de outro ponto de vista, na ausencia para moitas persoas da propia comunidade santiaguesa xa deses espazos que antes, eses espazos públicos eran frecuentados, eran visitados, e que ahora pues, esa comunidade parece que se está reenfocando para outros lugares, é digno de ver, por exemplo, como eh, elementos tan emblemáticos como a catedral no afecta das persoas de Santiago baixa moitos pontos cando se pregunta se si é un espazo querido e emerxen, por exemplo, lugares como Alameda ou os parques verdes parques zonas verdes Alameda fundamentalmente os primeiros que se desenvolveron sobre todo a partir dos anos 80 e 90, non? En paralelo con este proceso, ademais de camiñización, e que concitan moitos afectos das persoas de Santiago, Alameda, para persoas de máis idade, certamente, para que xa venden desde o século XIX, e outros máis recentes na súa configuración por outros sectores de idade. Estas consecuencias non son boas, e vale a pena agora, mesmo nunha crise como a que estamos vivendo, repensar eh, Santiago de Compostela. Hai algúns índices que poden sintetizar o que estou indicando. Por exemplo, o índice de compostelanismo eh, que nos, nunha escala de 1 a 8, pois preguntamos ás persoas de, de, de Santiago, está un, en 6,31 sobre 8. Alguén pode parecerlle que isto é alto, mas se o comparar co índice de galeguidade, que está en 7,45, verá que é máis dun ponto. As persoas de, de, de Santiago afirman sentirse máis galegas até que compostelanas. Non? Ah, probablemente isto estese indicando algunha fisura en termos de cohesión, en termos de afectividade até pola propia comunidade que vale a pena repensar. E nós temos visto, por exemplo, que quando a idade das persoas que visitan Santiago non se reduce a unha idea de camiño de Santiago como meta de de santuario, esa camiñización a que antes me refería, e teñen outros intereses, por exemplo, visitar a cidade, pasear por ela, coñecer aspectos da comunidade local, os seus produtos, as suas formas de, de vida, entón o consumo aumenta mesmo exponencialmente. Temos visto índices de 40, por, eh, 40 veces máis gasto a mellor pois, en restauración, en adquisición de produtos locais, de artesanía, de, de produtos agrícolas, de, alimentares en xeral, ou tamén no aloxamento, se si a idea é a idea dunha, dun Santiago universitario ou esta é a motivación, aí aumenta moito este tipo de, de consumos. Non? Esta investigación que partiu desas grandes narrativas a que antes me refería, da Igrexa Católica, das institucións eh, internacionais, eh, tamén dese libro de, de Pablo Coelho, tivo tamén como corpus eh, textos literarios, eh, diarios de viaxe, guías turísticos, mesmo series de televisión relevantes en diferentes ámbitos eh, internacionais que nos permitiron saber coa as ideas forza que sobre Santiago se estaban uh, producindo e reproducindo e que teñen moito que ver con ese proceso de caminización, tamén de un certa idea de esoterismo, de espiritualidade, de encontro a sí si mesmo, moi baseadas no, no de Santiago eh, en que uh, non xa Santiago, a propia catedral aparece como unha meta e aparece esa indiferenza pola, pola comunidade local os seus modos de vida, as súas eh, produccións. Eh, deste punto de vista, para nós o máis relevante foro o conxunto de máis de 2.000 entrevistas que fixemos a persoas da Galiza do resto do Estado español, que continua sendo o contingente fundamental de persoas que chegan a Santiago e seleccionamos tamén os que na altura da investigación, cando comenzamos a alá en 2008, era o país europeo que máis viña a Santiago, que era eh, a xente de Portugal, eh, era Portugal, e o país extraeuropeo que aquel momento era eh, Brasil. Isto permitiu-nos, eh, e vale a pena agradecer a todas esas persoas que se prestaron a entrevistas de máis de media, de media hora sobre, en algúns casos, eh, até de, de tres cuartos de hora sobre Santiago de Compostela, eh, foron as que nos puderon, eh, que nos permitiron ver esta este este tipo de de caminización de da que estábamos falando. Tamén entrevistamos a máis de 400 comerciantes de Santiago e a máis de 900 persoas da cidade e tamén do concello, obviamente tamén das, área, das áreas rurais e da pequena área metropolitana fundamentalmente en Ames e en Teo. Todo isto permitiu nos eh, entender que hai eh, probablemente que repensar se así se estimar, para un mellor benestar da comunidade, para unha capacidade máis inclusiva, de maior eh, cualidade de vida, que se reflecta tamén pois, a, no, no tipo de, de, de negocios, no, no tipo de ocios, na cualidade do emprego, a repensar, como digo, eh, Santiago, despois de, de toda esta etapa, e probablemente tamén se sea este un bon momento para, para que isto se xa feito. Ese é o contributo que nos queremos dar con a nosa investigación, é o contributo que quixemos colocar cando fixemos hai dous anos, a través dun convenio co Conceo de Santiago, a exposición de resultados dos nosos traballos na Alameda de Santiago e despois fixemos varias sectoriais de comerciantes, de visitantes, de persoas habitantes de Santiago polos centros socioculturais. Eh, unha idea que para non é fundamental que é do un compromiso social investigador, un servizo público e estamos obviamente ao dispor pois, de toda a comunidade, das súas institucións e particularmente tamén pois, do mundo asociativo, da das asociacións de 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 culturais de aquelas persoas que de algunha maneira pois queiran intercambiar con nós e até dar novas ideas para repensar a comunidade e o seu benestar, os seus cuidados, como antes indicaba